O Areas confirmouse en Abegondo como equipo revelación da categoría. Logo de 4 xornadas, este recén ascendido segue invicto, mal enfrontarse a varios favoritos como Alondras, o Negreiro, o Cidade de Santiago, ou o seu último rival, o Fabril. E todo elo co plantel do Deportivo como telón de fondo en pleno adestramento. Luis Ángel foi o primeiro en facer méritos ante Lotina, pero non tivo sorte no remate. O primeiro achegamento do Areas tivo como protagonista a Pichi. Logo desta serie de rexeites, a pelota vai a chegar ao centrocampista madrileño procedente do Melgaso, que dispara frouxo. O técnico fabrilista Tito Ramallo non quería despistes e pedía máis atención e intensidade. Tras o descanso, o Fabril está a piques de marcar nesta clara oportunidade do xuvenil Vela. O técnico do Area, Serapio Lama, amosábase preocupado polo cariz que estaba a tomar o encontro. Os coruñeses rondaban a Samu e o Fabril tomou vantaxe no marcador por medio de Juan Domínguez. Dispara Hugo García e o rexeite posterior aproveita o centrocampista para lograr o primeiro tanto. O Fabril estaba disposto a pechar o partido canto antes para evitar sorpresas. Deste xeito, contou con esta clara oportunidade de facelo 2-0. Repuxo Soareas, que pasou a dominar por completo na recta final do partido e a contar con numerosas ocasións. Primeiro, neste disparo de Nandi. De seguido, vai ser Gabi quen este a piques de empatar. Finalmente acaba forzando un córner que resultaría decisivo, xa que no tempo engadido, nunha acción desesperada, culmina o defensa Esteban sumado ao ataque. O empate permite o Areas seguir entre os grandes, mentres que o Fabril continúa sen gañar na casa. 2 partidos, 2 empates.